a Sala 4, que é de Coarte, e por favor participar nas actividades que proponen os nenos e nenas e pasadles. Chamo Ulises e damosvos a benvida á Sala de Coarte. O que veredes aquí son creacións do alumnado da nosa escola e o que as fai especiais están feitos con materiais reciclados. A temática correlacionada co PDI que este ano se titula Que animalada. Agardamos que vos guste e que a disfrutedes. Ao traballar ca Arca de Noé na clase de religión, o alumnado do colexio puido descubrir valores como o respecto, a obediencia, o cuidado dos animais, a solidaridade e a esperanza. Para obter máis información podedes escanear o código QR. Aquí tamén podedes ver os diferentes traballos realizados polo alumnado do centro, sen esquecer a achega dos nenos e nenas da educación infantil, que participan cunha fermosa canción no Arca de Noé, todos cantan, todos bailan. Nesta zona da sala expóñense diversas esculturas de animais, todas elas creadas polo alumnado. Cada figura dá vida aos animais que aparecen nos poemas de Rosalía de Castro e outros actores, unindo a natureza co amor da nosa literatura. Bos días, somos Naila e Héctor. Para demostrar que podedes divertirvos e crear algo con moi pouco, suxerimos que fagades un animal con estes materiais fáciles de atopar. Isto é o que fixemos en religión, que fixemos o amigo invisible, que o fixemos con pinturas e papel albal e cartón. Era para entregarlles un animal a nosos amigos invisibles. Isto fixeron os nenos de infantil. Aquí é como se sentiría o animal, por exemplo, o polo, tocas isto e así se sentiría. Os peces, tócano así, bueno, as escamas así se sentiría. A ovella, tocas o pelo e así se sentiría. E a jirafa o mismo, así se sentiría. Carla, Yaiza e eu. Estamos explicando como se fixeron as máscaras dos animais. Fixéronse con harina, pegamento, cartulina, con cartón e vasitos, unha bola de periódico. Bos días, somos Sabela e Yasira. Queríamos suxerir xogar ao memory. Creemos con todos de animais debuxadas polo propio alumnado. Vela aquí como se xoga. Bos días, somos Hugo e Artai. Nesta área aparecen figuras mitolóxicas femininos que posúen características ou poderes animais. Begoña Camaño, a autora a que se lle dedicou o Día das Letras Galegas deste ano, rescata estas figuras na súa obra.